aquí podemos comezar o que é un percorrido hasta a cabeceira da ruta da Curuxeira, que atravesa terras de San Cid de Cangas e da parroquia de Espasantes. É unha ruta, como decía, moi sinxeliña, vai a maior parte por sombra, ten zona de viñedos, e logo un pequeno tramo de estrada, pero que merece a pena pasalo para volver a facer o recorrido de volta. Antes de comezar esta ruta, creo que merece moito a pena visitar esta igrexa, que é a igrexa de San Cid de Cangas. É o resto que queda dun antigo mosteiro feminino que desapareceu. Ten a orixen no século XIII, aínda que por restos que se atopan na fachada se supón que hai unha edificación anterior, prerrománica. Ten no dintel da entrada, que teño as miñas costas, se ve que é unha lauda prerrománica, cunha representación do Sol e da Luna. Actualmente hai posibilidade de visitala a través de empresas que se dedican ao que é a explotación de recursos da zona. E o interior agarda realmente tesouros moi valiosos, como pode ser unhas pinturas medievais. É moi singular e penso que a vez tamén moi descoñecida. O que teño aquí a miñas costas é un calvario que as pezas orixinais están depositadas neste momento no Museo das Clarisas en Monforte de Lemos, á espera tamén de que teñamos un museo en Pantón e podamos recuperalas, con permiso, lóxicamente, dos veciños, porque é propiedade parroquial. E este Santo Cristo é o que lle dá nome a este campo, onde estamos. Chámelle o campo de Santo Cristo e acolle, por unha parte, este calvario. Temos o campo da festa e tamén un campo de birlos, que, como sabedes, é un xogo tradicional que se foi perdendo, pero que aquí nesta parroquia o manteñen os veciños. Os veciños a coñecen como Fonte de Augas Férreas. Bueno, o nome, claro está, ben dado pola composición da auga, que son augas ferruxinosas. E é un punto que hoxe caíu en desuso, porque realmente os aportes de ferros os collemos do outro lado, pero no seu momento había xente que viña a tomar estas augas aquí por prescripción médica, en casos de anemia, incluso tamén decían que para a pel, que era boa, xunto con cas de Pantón, por exemplo, que son augas sulfurosas, é de outro punto do concello, porque hai manantiais en distintos puntos do concello de distintos tipos de auga. Hai documentación, tuvemos un antigo balneario que foi a orixe do actual, e as fontes sempre, en Galicia, sempre foron unidas a deuses, a meigas, a misterios e depois tamén a milagres que se facían con estas augas. Antiguamente había uns pasales de madeira, pero cando se recuperou a ruta se fixo esta ponte e é o sendeiro que realmente comunica toda a zona de San Cid de Cangas coa zona de Espasantes. E era o medio de comunicación que tiña esta zona para baixar a Espasantes, incluso a Ribeira do Cabe, onde había moitas viñas que cultivaban veciños de aquí, e incluso para chegar a Canaval para coller o tren. É dicir, que no seu momento foi unha ruta moi transitada. E en sentido contrario, se viñan as augas ferruxinosas de Augas Ferres, se viña tamén as festas e romerías que había en San Cid de Cangas, a Cedre, toda esta zona. E hoxe, intentamos revitalizala un pouco con rutas de senderismo. Esta ruta vai variando a paisaxe e pasamos dunha frondosidade con carballos, ameneiros, algún pino, a unha zona toda de viñas. Estamos xa o que é na Ribeira de Espasantes, unha zona de produción moi importante para Pantón tamén, xunto con outras ribeiras, porque realmente temos tres,
E aquí a do Cabe, concretamente, é un viño moi bo, forte e moi sabroso. E isto xa o recolle Manuel María nun poemario dedicado a Pantón, concretamente que titúlase Cantigas e cantos de Pantón. Nobles vides de Balboa, Vilar de Ortelle e Atán, que regalía pros ollos e que viños tan vos dan. En San Cosmede e a Cabreira, en San Pedro ou en Pombeiro, que branco tan delicioso, que tinto tan compañeiro. Fieles viños despasantes, das Saíñas e a Tapada. Viños de Acedre e Fontón, eu non vos cambio por nada. Fun a Ribeiras de Miño, non me cansei de beber. Pode haber tan bon viño, pero mellor non pode ser. Meus viñiños de Pantón, ledicia do meu vivir. Viños lixeiros e amigos, que máis vos podo pedir? Como podedes ver, se fai referencia xa a esta ribeira e está, a verdad, moi recoñecida a nivel de enoloxía, aínda que, bueno, cómprenos todavía promocionala moito máis. Nos 4 kilómetros o que sí se concentra unha cantidad de paisaxe distinto, unha cantidad de patrimonio bestial, porque temos fontes, temos unha cantidad de muros e paredes, e a persona que por aquí pase sabe que o pode facer perfectamente, porque a súa dificultade é media baixa e aberta para toda a persona que queira vir. O outono é o momento realmente idóneo xunto coa primavera, polo tema de colorido, polo tema de paisaxe, xunta todo, e despois o bon comer e o bon beber.